esas garrafas que usa levo meu djembe. Buscamos moita farra, queremos rock and roll. Boas de novo, festivaleiros. Nesta segunda entrega achegarémonos a un dos festivais máis consolidados do panorama musical galego, o Festival Revenidas de Vilaxoán, que aparte de música inclúe sardiñada, gala de circo solidaria, mercadiño e moitas máis actividades. En Vilaxoán, nos Revenidas, co Grupo Lisca da zona de Vigo, Valmiñor, e vamos preguntarlle un pouquiño polas súas orixes. Por que formaron un grupo? Por que cantar en galego? Pois formar un grupo porque gustanos a música, primeiramente, e cantar en galego porque somos galegos, basicamente, e non entendemos de outra maneira. Somos galegos, cantamos en galego, naturalmente. Festivales como este mostra de que hai xente xoven que está interesada pola música en galego. Si é certo que mellor meterse en outros tipos de para sacar e editar discos e non sei que, esta cousa está complicada, pero para ir a tocar por aí podes facelo perfectamente en galego. Igual é esa de diferencia, quen toca porque lle gusta e quen toca por amasarcarte, non? Ou algo así. Bueno, pode, hai algunha relación iso, hai algunha relación, aínda que non é sempre así, pero sí, hai relación. Bueno, contanos, como ves a situación da música galega? ¿Referente a grupos, festivais o referente a medios públicos? Porque claro, son dos preguntas diferentes. Desde tu punto de vista, básicamente. Bueno, pues a nivel de grupos, festivais, cada vez hai máis e mellores grupos, o sea, de puta madre. Además, cada vez mellores, que nos poñen a competencia máis alta. Pero a nivel de medios públicos, bueno, como todos sabemos, pues estamos un poquito escasos, claro, por iso, tendrá fai un tempo, así que nada. Estamos aí a ver se negociamos para volver a entrar. Se nos deixan, claro. ¿Crees que realmente está ben valorada a música galega aquí no país? Bueno, temos certos públicos que sí que a valoran, pero en xeral, por exemplo, a mocidade, dependendo do festival, no que a música... Home, eu creo que un poquinho máis poderían axudar, non? Porque, bueno, nos tamén levamos o noso traballo que joa, que podían botar unha man todo o mundo. Que pensades que aportan os festivais á sociedade? Unha cousa fantástica, aportan autoorganización do pobo, aportan alegría e ganas de facer cousas que representan pois unha oportunidade de tocar, de facer o que queremos, de expresarnos, de comunicar que o que queremos coa xente, para a xente, e que todos se divirtan ao mesmo tempo que chegamos con mensaxe a xente. E contanos, crees que a xuventude está realmente implicada coa música galega? É que depende moito do sector da xuventude ao que te refiras, depende moito do festival, depende moito da música. Dende o vosso punto de vista, como dende o grupo no que ti estás. Dende o noso punto de vista, realmente o noso público, eu entendo que sí, son xente involucrada tanto coa música galega como coa mensaxe que transmitimos. Veña, que xa entramos na reta final. Vamos, Revenidas! Un pouquiño de festa que o merece! Que o merece a ocasión! Algún de vos, tivo ou ten algún colega preso? Pois un pouco a situación, un pouco que se sinte, é isto! Comeza a brollar, de cantar a unha
que restan aquí. A noite non son noites estando sen ti. Non me acostumo a verte tras ese cristal. A sombra dun amor que resulta fatal. No cerne do meu peito reside a esperanza. Quen sabe se un día poderei berrar e cantar a unha vida que se vai, que non deixa máis recordo que a vontade de luitar. De luitar, que non deixa máis recordo que a vontade de luitar. A vontade de luitar, a vontade de luitar, a vontade, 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 a vontade de luitar. Aquí co Leo Arremecájona para que nos conte un pouquiño cales son as túas orixes e por que decidiche cantar en galego ou en bilingüismo harmónico tamén, non? Pois, bueno, do galego é un pouco como eu uso iso para defender, non? A minha lingua é a batalla que máis me interesa, verdad? Bueno, igual é de formación profesional, son lingüista e filólogo e tal, non? Pero é un pouco como que dicía Ferrín, que él non é escritor e despois politizado, senón que é a política o que lle facía escribir, non? E a min pásame que se me metín na música e tal, pues, as miñas habilidades técnicas non son moi alá, e claro, non é por facer música, é por protestar. E o que lle hai de facer, non o podo evitar, é que a min xústame as pijas. E o que lle hai de facer, se non o podo evitar, non sei que vou facer para poder comer. Porque las escalas que sosillo nivelado ni me pende, sei que vou facer para poder comer. Porque las escalas que sosillo nivelado ni me pende. Moitas gracias. Que che parece que aportan os festivais á sociedade? Pois son alternativa de ocio bastante interesante, non? Como moitas outras, que si eu, por exemplo, tamén, a pesar de que non fajo música folk, bueno, intentei tocar o tamboril e tal, e a pandereta, justame moitos seráns, por exemplo, non?
Creo que é unha forma de ter un punto de encontro pois un poquinho máis humanizado, non? Que outras alternativas de ocio, non? Como 15.000 historias que temos todos na cabeza, non? Hai esta alternativa e se se mantén, eu creo que é porque hai aí un porque a xente lle gusta, non? Que sexa un punto de encontro, non? E é maravilla, vamos, a mí encanta me botar o Brán de festi en festi, tranquilamente, falando con todo Dios, e é unha boa forma, non? De viaxar, de tamén probar a praia, a montaña, non? Tamén festivais moi guais no interior. Este país é increíble, non? Si, sí, non, está cheo, si te pose todos os fins deste sal algún país. Claro, entón unha forma de disfrutar, así que non sexa moi masificada, porque sí que os festis moi masificados xa non me interesan, non? Pero así, hasta este tamaño, sí que me parece, a mí, eu disfruto isto, vamos. E xa para rematar, crees que a xuventude está involucrada coa defensa da música galega? Sí, tanto que non creo ni sequera xa que haxa unha postura demasiado militante aí, non? Eu conozco moita xente que consume música en galego pues, de unha forma natural xa, non? E eu creo que xa é unha batalla gañada, non? Xa non temos que estar aí dando da brasa. Bueno, algo sí, non? Algo sí, pero eu creo que non é necesario. Igual non cara non, sino cara... Sí. Cara a outros, no, ¿no? Que, no, que claro. Non lo cortan. O... É que non nos poden enfrontar co público, non? O público está do noso lado, decir, con quen sí temos un problema é coa peña que administra, quen lle chega a xente e quen non, que iso tamén se dá. Parece que é difícil chegar a xuventude cantando en galego e actuando en galego? É que non sei quen é a xuventude. É que mocidade hai moita. Eu que vou polos centros, non? Dando clase e tal, traballo disso, pois en Balja, pois é o mellor... Tens un publicaso, non? País, é dicir, todo o que estás en galego, pois venlles como anelo dedo. O mellor hai outras zonas nas que lle teñen un problema cultural, non? A mellor descubrirse. Igual nas cidades máis. Claro. O... Sí, pero non tampouco, hoxe en día está todo moi moi mesturado, non? Quero dicir, eu non creo que a dialéctica xa sexa galego español, non creo. Eu creo que a dialéctica é a culturización interesada por parte do sistema capitalista e por outro lado a resistencia da xente de todos lados, porque tú, se eres de Vigo, é que non podes non ser de Vigo. Iso é así, e se eres de Vigo e non tens nin idea do que pasa a 5 km da túa casa, pois sinto moito, pero é un puto inculto, tío, sabes, así de claro. Eu levo a la meira en lo más hondo e eu levo a la lo más hondo, carallo. Catro casas, as escuelas, o turreiro e a pataqueira, o cemiterio onde irán dar os meus osos. Elevo matama en lo más hondo, e eu levo matama en lo más hondo. Si penso en matama, poñome cachondo, porque levo matama en lo más hondo. Elevo rápido de bolsas en lo más hondo, y eu levo rotas en lo más hondo. Si penso lo rápido de bolsas, es que me mondo, porque levo rápido de bolsas en lo más hondo. E tamén levamos vijo en lo más hondo, tamén levamos vijo en lo más hondo. En vijo a mi hijo hay moito pijo, pero son de Vigo e non o escondo. Soy de Vigo e non lo niejo en lo más hondo. Dendo tu punto de vista, como ves a situación da música galega en xeral? Ben, si temos, por exemplo, este festival, non? As Revenidas, temos moitos festivais que bueno, que con moitas vicisitudes, hai anos mellores, anos peores, pero hai unha rede de eventos que xa nos gustaría ter hai moitos anos, non? Si, e agora mismo hai iso, parece-me que está ben, parece-me que hai moitos grupos punteiros, que houve tamén, ou está habendo un relevo xeracional moi interesante tamén, non? Nada, iso, todo iso son síntomas de vitalidade, non? Que creo que son que é incontestable, non? Aparte todos os estilos, non hai cada vez, antes sí que existía a reserva india, non? Dos grupos que cantábamos en galego, tal. Agora non, agora compite ao mesmo nivel, eu creo, non? Que vamos para arriba con Coristanco, si sí ou non? Cato tomas para arriba. Su coristanco, guardi
esas potentos. Amo a Madrid, su coristanco, Nirvai Carballo a la racha. Amo a Madrid, su coristanco, where the people from Galicia is the party that rules. Amo a Madrid, su coristanco, away from me. Parece que igual a música galega non está valorada, polo menos dende algúns aspectos. Non é que non estea valorada, non é que non estea valorada, é que a queren afundir. É dicir, date de conta, somos, eu creo que somos a expresión dunha alternativa, non? Dunha alternativa, bueno, falando en termos marxistas, dunha outra infraestrutura económica, non? Que está en pugna coa infraestrutura económica do capitalismo que nos queren impoñer, porque é unha imposición, non? E entonces non que xa non é que non nos dean pasta, é que van a combaternos, non? E van a facer todo o posible para que non levantemos cabeza e non sexamos a superestrutura cultural, que sexa esa expresión desa alternativa, dese outro mundo posible, que sería un sistema, unha infraestrutura económica de raíz non capitalista, non? Pois nada, ata aquí a entrevista, moitas gracias polo teu tempo e nada máis, que nada. Vaya ben o concerto. Nada, moitas gracias a vos. Voy morto, Uberales. Uberales. Uberales, voy morto. Está dedicada a José Luis Rivas Cruz. O Mini, fosan os ventos a caña. Dios, en definitiva. Son José Balado Casal con 17-6-5-4-8-5-8 a Sanca 24 ordes Santa Cruz de Montao Queis Gonzalo con Cheiro a Coello o candidato do PP e agora alcalde de Boi Morto porque me bendiga porque me encontraron máis de 2000 boimortenses votaron só polo PP 687 en 1248 non chamarlle a iso democracia se que era representación é un puto insulto a intelixencia pensas que son parvo e do ou pensas que son parvo e do boimorto.
la sardiñada. Cucaracha está collendo a leña. Bule, bule, xa cocio os cachelos. Humo trae un viño de betanto. Se arrambatas, botean xa bailar na sardiñada. As sardiñas son de primeira. Están buenísimas. Home, home, que asas ha dicho que leva 40 anos asando ya. Sí, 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 a sardiña de Vila Xoán ten que pingar no pan. Este ano pingan ben, eh. Están maravillosas. Nunca comí unhas sardiñas como este ano. Moi buenas, sí. Isto é un caco de sardiña que sabe ben. Pingar no pan, non ten que ser en San Juan, eh. Con tal de que estean boas, vale calcara mes. Hai que ir a lavar as mans despois, se non se... Inda non, estou ca tortilla, cos pinchitos primeiros. E te has pensado probalas ou non? Por suposto que sí, claro. Home, as sardiniñas daqui de Vila Xoán dis que son as mellores, non sei, teño que probar, a ver. É a primeira vez que ves ou xa tes... Non, é a primeira vez. A primeira vez que ves? Sí. Pois tens que probalas, pasa yo ben, vale? Probareinas, grazas. Boa, estamos aquí en Revenida, seguimos segundo día, despois da sardiñada. Estamos con Quintáns, un dos organizadores. Quintáns, como vai indo a Revenida? Moi ben, onte foi un éxito, creo que batimos récord histórico de xente, había máis de 3.900 persoas. E hoxe, bueno, aquí catro pingueiras que caeron dispersou a xente, non de venta, porque o que fixe moita xente da vila, o que foi colleua en tarteiras, a sardiña levou pa casa, e bueno, vai todo tirando. Seguirá, esperemos que a chuvia non moleste hoxe moito e dándolle un pouco duro. E onte foi unha pasada, non? Para nós, concertazos, banda bastante moi ben, os grupos galegos ben. Que vos pareceu a vos? A nós impresionante todo, saleu todo perfecto, moita xente, concertazos todos, desde o primeiro ao último. Os galegos portáronse todos moi ben, gravaron en directo daqui da ría, Nao, que bueno, dará un pouco de repercusión ao festival. E nada, todo moito camarada, moito rollo de camaradas entre os grupos, encantadores todos. O que foi o momento, un dos mellores momentos da noite foi aí cando saiu Banda Basótico con Nao, a tocar os vampiros, como é, manllamo tuto. Sí, claro, son unha banda que levan tocando moitas veces xuntos, xa tocaron cando Nao non eran prácticamente nada, xa me recordo un día antes do Revenidas, para 6 ou 7 anos no SAR, o Festival Linguas Vivas. E bueno, ahora o sorprendente que Nao deu unha evolución moi grande, e ahora son un grupo xa con moito tirón, moitos fiéis, e claro, están xa, o momento con Banda Basotti foi impresionante. Pois nada, vamos deixar a Quintáns, que ten moito choio seguro. Gracias por atendernos, seguimos en Revenidas. Boas noites, estamos aquí xa un pouco tarde nas Revenidas. Bueno, estamos con familia Camaño e vamos facer unhas preguntiñas. O primeiro, cal é a vosa orixe, cal é o porqué de cantar en galego? O porqué de cantar en galego, agrádame moito que me fagas esa pregunta, sí. Por certo, sí, moi boa pregunta, a que seguramente veña unha mellor resposta. No, cantamos en galego basicamente porque falamos en galego, então é algo normativizado e normalizado, no sentido en que se falas en galego, normal que cantes en galego. É como as me dís, porque cando fuches ao bar pedir este whisky, o pediches en galego, joder, pues falo en galego, que vou pedir en alemán. Cando penso que non son quen de alcanzar a liña entre a tolemia e a razón. Actualmente a pregunta é se é difícil chegar a xuntude. A ver, sí, é difícil no sentido de que non hai ningún tipo de cobertura oficial para isto, non hai ni canles, non hai medios, non hai programas públicos, non hai nada. É difícil, sí, pero aínda así todo reside no feito de cantar en galego, todo reside na canción, é dicir, o activo non é que ti cantes en galego, o activo é a canción.
se ti falas en galego, fai a canción en galego, obviamente, senón, non sei, non ten moito sentido, non? Falar nun idioma no que non controlas nin a estética, nin as palabras, nin nada. Pero o máis importante, para min, na miña opinión, xa non falo o nome deles, na miña opinión, o máis importante é a canción. Se ti fas unha canción boa, vas te chegar á xente. Ainda que haxa todo en contra para que non podes facer no teu idioma. ¿Me explico? Y ahora ya no sé vivir en mí, ya sabrán de razón. Farán en contra, sin rey yo ni patrón. Jamás ya ser un animal, fuera de control. Otra cosa que quiero decir con respecto a esto, está todo en contra. Está todo en contra, pero ti fai unha canción como fai un sol de carallo, sí, e vas a ser número un nos 40 principales. Sí ou sí? Quero dicir, sin medios, sin nada, con todo en contra túa, cos... É así. Presidente, presidente, presidente. Eu prometo, me cago en Dios, eu se chego ao poder, asfalto pa todo o mundo. Sabes bailar, o ritmo da caverna, mocho xira. Como se fore gancha, mira, vas a ouvea. Non che vos tapo a descansar. A veces cando vamos tocar, tío, sabes, ten unha entrada de media que pode ser de 5 euros de grupos, non? Pues imagínate, vai a un concerto, xente que non traballa, que está no paro ou estudia, 5 euros de entrada, xente que che compra unha camiseta para axudarche, outros 10 euros, que che compra o disco, ponlle 8 euros, que toma algo, sabes, que igual ten que ir un taxi para ir a casa, é moi complicado, que xente salga porque non hai dinheiro por eso. A xuventude non está saído, a xuventude non ten cartos. Directamente, a xuventude non ten cartos, ten que elixir entre, xa non é como antes, en plan, poñeme a traballar e saio a Dios. No, poñeme a traballar, teño un contrato de mierda, e en 3 meses igual estou no paro, é o máis probable que estea no paro. Entendes? Xa non é un problema xa tanto de... Xa non é unha cuestión do gallego, dos festivales gallegos ou da música gallega. É un problema de puta mierda onde vivimos. Que non hai un puto peso e que cada vez vai haber menos. E que vai a ser unha cuestión reducida. Mira os bares que están cerrando, as salas que están cerrando, todo o que se están cargando. Estes fillos de puta. Pensades que a xuventude galega está involucrada na defensa desta música, do que debería ser unha música, do que debería estar normalizado, como eu dicía. Home, eu creo que a demostración está, por exemplo, ano pasado no Revenidas, que era eso, bastante temático, non? Era casi todos os grupos en galego, senón todos. Hostia, o aforo estaba pero completamente cheo, estaba a reventar, entonces podría estar máis. Sí, que están involucrados, pois creo que tamén. Perdonade, é que tamén, por iso falaba antes das salas, en plan, aí onde está o fútbol, entendes? Daí onde nacen as cousas. E o rollo do festival, moita xente ven ao festival, bueno, se en grupo está ben, pero ímolo pasar ben, aí para a borrachera, tu sei que, aí mamoneo e vamos ao festival. Entonces, claro, ao final a música a veces é un pouco secundaria, por iso non me gusta que, joder, puta madre, vou aí bailar. Pero por iso me mola, no? Cando se demostra, cando vas a Carballo, vas a Super 8 Ferrol, ou vas por aí adiante, que xente hai? Hai parroquia? E é complicadísimo que haxa parroquia. Entón, se a xuventude está metida. E, pois, é outra cousa. E a maioría son veteranísimos, tío. Que non somos uns juveniles aí. A xente que vai ver son uns xente de anos. En plan, onde están os chavales? Vendo puto combo. Como considerades que é a situación da música galega nestes momentos? Bueno, nestes momentos e así... Home, pois eu creo que, bueno, pois máis ou menos ben, sobre todo que a nosa aportación. Non, que non era ser, de verdade. Pois eu que sei, como todas as músicas, hai cousas mellores e cousas peores. Non vexo porque por ser a música galega ou ser música extremeña vai mellor ou peor, senón, pois hai algo de todo. No rock ben biches hoxe aquí, hai varios grupos galegos, están, a xente parece que lle gusta, está bailando, hai miles de grupos por Galicia diante, tanto de rock como de rap e demais. Eu non vexo un mal... Nun mal momento, antes ao contrario, vixo dos mellores pronunciado o mellor momento. O problema é que non chega a xente, esa é outra cousa. Ora, o que se está facendo? Hostias, hai mil cousas que están cojonudas, eu que sei. Non sei, non quero especificar ninguén, pero, ostras, ti vas aos 80 ou que queiras, había cousas moi ben, pero é o que había. A día de hoxe hai moitas cousas.
Outra cosa que non chegan, chegan, pero hai moitas, por claramente un problema, unha situación política. Quer dizer, eso hai que dicilo, non chegan sí, por unha situación, un problema de, como dicía outro, no, de vivimos no peor sitio colonizado de todo o puto mundo, non, pois é eso. Quer dizer, non chegan por unha situación política, pero non hai os canles, pero grupos cancións boas a barrer. Realmente credes que os festivais, que pensades dos festivais, que aportan os festivais? Ou é correcta a consideración que ten a peña dos festivais? Porque, bueno, mira, no... eu volvo a dicir, na miña humilde opinión, sin consultalo cos demais, para min hai un pequeno problema na programación de un tanto por cento moi grande dos festivales galegos, que é que non se programa en base á música ou ao que se quere conseguir, non? É dicir, non falo de facer festivales temáticos, é dicir, este festival vai a ser de reggae, este festival vai a ser de rock ou de punk, pero sí que non se programe simple e única exclusivamente polo feito de cantar en galego, non, que se integre, que se normalice. O volta co dicir, por que cantas en galego? Mólame, home, está claro que cando cantas en galego posicionaste tamén de certa maneira, pero mola normalizalo, tío, un plan, non, que nos... Como que pregunta por cantas en galego? Non sei se alguén lle preguntou unha vez a Triángulo de Amor Bizarro por que canta en castellano. Preguntaría yo algunha vez a alguén. Houve aquí un problema moi grande, na miña opinión, que se fixo mal durante moito tempo, e isto ven todo das políticas culturales deste país, é máis do outro, que é que aquí todo funcionou en base á subvención e isto é gratis. E se levou a todo Dios gratis, e a xente estaba acostumbrada e vou a ver mi grupo favorito gratis. E non, tío. O sea, eso hai que pajalo. A historia está que xa estábamos pajando. A mí venme a tocar o puto David Bisbal a plaza e eu estou no pajando. En teoría é gratis. Pero o concello está invertindo aí igual 20 e pico mil euros ou 30 mil euros, porque son estas cantidades. Ou máis, ou moito máis, entendes? Nesto, e xa estás pajando, e a xente despois igual ten un concerto un sábado chovendo de abril, no, Dios perdone o Badulaque de Ordes, ou Dios perdone a Sala Reserva, e pode empezar con Dios perdones deste último ano, os que queiras. E que pasa? Que digo, oh, 3 euros, ir a ver a un grupo. Mira, sin esos 3 euros, esta xente non ten pa vir aquí, non ten pa nada. Chao, hasta outro día. Hai que montar ben isto, aí picalo fino, Joder. Presentar ahora un palimoco que é un gran amigo noso e non ten ni puta idea de xogar o Pro Evolution. El chamase Miguel Termuntaleiro! ¡Claro que sí! ¿Qué pasa, Vila Joan? No, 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 no,
cafeína lentamente, con métodos legales. Contadnos algo da orixe do grupo, ou por qué xurdiu así a idea, e logo por qué en galego. Bueno, nos conocemos de... da carreira que fixemos xuntos de comunicación audiovisual, logo fixemos un máster de creación e desenvolvemento de guión, e a partir de aí pues, decidimos montar un grupo que estaba en medio de moda, o tema das webseries. Montamos o tema dos sketches de poeta. ¡Quieto todo el mundo! Empezamos cunha en castelán, pero porque eu quería ser pedante nesa canción, cando intento desvirtuar a alguén, pois pues, fago en castelán, unha cuestión de ofender. Pero creamos en galego, pois pues, porque é o noso idioma. Os programas que hai na canle pública non saen. Programas de festa tamén, Miguel. Exacto, ¿no? Temos unha canle pública que se dedica a darlle cartos a Lito. Sacar orquestas os domingos. O Calvo da Panorama e a Isabel Pantoja, para que non vai para que pague as débedas que ten. Nese sentido, porque sí que lle vai vendo caldeiro. Nese sentido, sí que creo que está moi pouco valorada polos, digamos, polas institucións e pola xente de poder e de cartos. Agora, pola xente, eu creo que non, todo o contrario. Un, dos, tres, e... Que se escoite na Xunta, en Montepío. Porque a xente pensa que os festivales son unha cousa máis.
¿vale? Mala no, pero está chida de mala. Yo creo que el concepto malo es el camping. O que hay de fuera de... claro, porque... Es lo que se ten como malo, como que se ven aquí a beber, a fumar... No, yo creo que esto es... Es cultura. Es cultura como cualquiera, como ir al teatro, como ir al cine... Vas a un festival porque cultura gusta echar música, vas a ver a tu grupo y a disfrutar de tu tiempo libre. Bueno, sí, verdad que cada vez hay... Da a mí la impresión de que cada vez hay más festivales. Más sí, deste, sí. De este estilo, lo que decías antes, lo que las instituciones no apoyan pues, a música, a nuestra música, a música en galego, pero para eso están, bueno, para eso los festivales pues dan un poco de voz bueno, a esa gente. Ah, claro, hay una institución que aposta por esto y que deis a cantar. Hacer da túa vida un exemplo desa música que escoitas en galego, desa webserie que ves en galego, dese libro que lees en galego, pois que pasa a túa vida un pouco e que non sexa vir aquí ao concerto dun grupo en galego e logo na túa vida diaria sempre falar castelán e non vivir para nada a cultura galega e seguir modelos globais, non? O sea, que non sexa unha cuestión de ir a un festival e dicir que ven que estou escoitando música en galego e cantando estas letras, pero logo que quede nesa anécdota. Están en Madrid, Feijó. Ya no
tutto e non la sanno niente, niente di niente. Mangiano tutto, mangiano tutto, mangiano tutto e non la sanno niente. Mangiano tutto, mangiano tutto e non la sanno niente, niente di niente. Si sudó, ellos franquea las puertas a llegada. Es como en todo. Grazas xente, eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, eles comen todo, e non deixa nada, nada de nada. Eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, eles comen todo, e non deixa nada, nada de nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, eles comen todo, e non deixa nada, nada de nada. Eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, eles comen todo, e non deixa nada, nada de nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, eles comen todo, eles comen todo, e non deixa nada, nada de nada. Moitísimas grazas, xente, venceremos, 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 que viva Galiza Ceide. E dende Vilaxoán voamos ata o Morrazo. O Festival da Liberdade está de estrea na súa primeira edición. Bueno, pois Socram son eu, basicamente, é o meu nome artístico, digamos. E nada, pois eu levo con Dios que te crio facendo hip hop desde que comezamos, desde o comezo do grupo, anteriormente con outro grupo que teñamos antes que se chamaba Cinco Talegos.
Bueno, pois apetecíame moito desde fai anos sacar un disco solitario e en 2015, a principios de 2015, saquei o LP no que levábamos traballando bastante tempo xa no disco e tal. E bueno, por fin o editamos, o sacamos e comezamos a xira de Chuvia Ácida, que é o título do disco, ¿no? Cancerígena, bienvenido a Mordor. Antes de entrar, tápate en los oídos. Este rap se contamina. Bienvenido a Mordor. Antes de entrar, ponta máscara, perigo. Zona cancerígena, bienvenido a Mordor. Antes de entrar, tápate en los oídos. Este rap contamina tus sentidos. Teño flemas atranchadas na corsa, tende fai xerpo. Verdes escuchos, non sientos como estupa. Fedorento. Caseran que tiran pa atrás. Roinados materiais como albarrás. Pegarse como os piores, como orellas. Nos teus oídos. Como un froco vos sobre o seu perico. Polo vicio. Vende un anillo. Levarei de tamor, bordar unha porta que da preto en tercera. Pregunta que o tente tarnas en cravas. Que queda? Un burato como ollo do cu de Sauro. Non me sobrando sopra na vais. Cheira castrón. Cheira pido de carbón. Do cabrón. Co corazón da terra media. Chea de merda. Abogado Rubén, fai tempo que os repolos non lle medra. O que medra son os casos de cáncer en orde. Sembra! A praga do medo na aprobación e quebra. Empresarios, políticos, eso non interesa. Pensa! Por iso non investigan as causas. Inde razóns, as peticións, as queixas da veciñanza. Mellor vivir na ignorancia. Hai que facer un estudio e investigar un foco de infección. Imagínate que verdade, menuda conmoción. Sería ruína pra vida, problemón do copón. Os neo, ante todo, unha banda de música, non? Que iso é o máis obvio e o pero é o máis importante ese día. Nos somos atletistas do instrumento, é unha banda que naceu cunha idea de xente que nos coñecíamos nun ámbito determinado e que se foi crecendo ao longo do tempo, sempre que hai idea de transmitir algo, non? Sempre a través do rock e tal, pero de dicir cousas, non? E ata aquí chegamos despois de moito tempo. Estas mans que non viñan o teu corpo. Estas mans coas túas. Estas mans, cambiaremos o destino. Estas mans, sacudirán o despezo. Con estas mans, decidiremos o futuro. Con estas mans, coas túas mans. Bueno, Escándalo de Gaceta, somos un grupo de Pontareas. Estamos formados por 6 integrantes y levamos desde 2007, ¿no? 2007, sí. Bueno, hay un grupiño que facemos punk ska, con letras comprometidas, letras de mala hostia y un poco para desafogarnos, ¿no? Que también nos fai falta hoxe en día. O grupo surdiu no 2007, empezamos tres traballadores, tres obreiros, fartos dos convenios que tiñamos nas empresas, che salían letras de impotencia polo que non podías facer nada, polas folgas, de todo, e a raíz de aí dixemos, temos que montar un grupo pois, para intentar nos festivais en todos os sitios descargar as letras e que a xente pois, se mentalice un pouco de que hai que loitar, básicamente. Loita na rúa con capucha e sudadera. Xa sabemos que está todo vendido, pero a mocidade temos que impedilo. Non pretendo cambiar a túa vida, pero pregúntome a que coño aspiras. Teu interior comparte ideas. Mobilízate. Loita na rúa con capucha e sudadera. Hai ores e pequenos tamén poden participar e a xuventude
cidade galega preparada está para un novo combate. E xa temos forza, ganas ou esperanza, non poden faltar. Vamos, locos! Organízate. Sal do teu interior, comparte ideas. Mobilízate. Loita na rúa con capucha e sudadera. Pois Rebelión de Inframundo é un grupo de rap que nasceu en Pontareas, en principio con rap máis eu, e ao final terminou sendo un grupo xa con moita máis peña. Aquí agora mesmo está Malvares, que é peza fundamental no grupo, señor Alberto Lora, que se encarga da imaxen e todas esas cousas, señor Duque San, que sempre ven con nosos bolos a colaborar, aquí o maestro Francisco. Nada, beats increíbles, tamén sube con nós. Rapu, o DJ, productor. Tamén falta aquí Ichi, que está vindo tamén de DJ. E Movements, que é un compañeiro que fai tamén está facendo as produs novas, tamén increíbles. O grupo, máis que nada, nasceu dunha zona de Pontareas que nos xuntábamos os colegas e lle chamábamos o Inframundo. Era a zona do Inframundo. Realmente éramos moitos máis os que rapeábamos. Nada, empezar de colegas, hostia, a mí me molo rap, a ti tamén. De feito, eu con Rapu, con Alex, o día que nos coñecimos, que foi no 2005, non? No 2005 foi coñecernos, hostia, eu teño botes en casa. Oh, vamos por aí. Firmamos todo Pontareas e dende aquela, xuntos. Mama sangue en vena do sistema. Que a clase obreira queima, que a peña pobre sufre. Xeira azufre merda. Merda. Vimos pola senda da desgracia. A beira do rejo na que auge escasea. De Pontareas o berzo. Morreu fraga. Eu non esquezo, por iso fundo charanga. Magua de non ser ser porno manga. Pra poder foder aquel que eu quisera. Meu. O meu e dos meus, non de teu deseo. Quereu meter nos goles sendo louco Abreu. Meu. Chapeu. Fica cajado por javiotas. Por iso nosas botas andan nas liortas. Sí, pilla porta. Non nos veñas de volta, non importa. Tonta toda xente que te vota. Por inculta confiado, simplemente por pelota. Que si que aterra xa, que xa máis rota. Finisterra, creamos a política. O capital importa máis que unha persoa. E quen chegou? Xa chegou. A puta rebelión estourou ou estou. Un punto de inflexión, quero máis e roubou. Político cabrón. Fode o país que che deu voz de jalón e enche hou, xa che hou. A puta rebelión estourou ou bastou. Un punto de inflexión que era o máis e roubou. Político cabrón. Fode o país que che deu voz de jalón. O panorama galego da música vai mellorando, non? Quero decir, vamos pouco a pouco, creo que pues, en canto a salas, os festivais, a calidade dos festivais, a calidade das salas, tamén todo que é o panorama musical, pues, hai grupos de moitos estilos, non? E creo que en cada pau se están facendo cousas moi interesantes, non? E penso que vamos indo hacia mellor, non? Eu vexo así. Despois, é certo que a visibilidade que se nos dá, sobre todo as bandas que cantamos en galego e tal, é bastante lamentable, non? Porque non hai demasiados medios e programas que aposten por isto. Pero bueno, en xeral, o que é a calidade musical e un pouco da estea, creo que está viva e que hai chicha aí. A evolución da música galega é case un milagre, non? Porque puteada estuvo dende sempre, pasou por moitas etapas, moitas etapas sobre todo dende dentro dos grupos, desde a administración e toda esta merda, sempre foi un horror. Pero houve unha época quizáis un pouco máis significativa, co Bravú, con Serreira, con outras bandas que fixeron moitas cousas, con Diplos, e despois houve como un baixón aí, no que a xente se estaba un pouco, eu creo que deprimida, non, pensando que ia facer,
E a pesar de todo, creo que agora é unha boa época para a música galega, que hai bandas de todos os estilos, que as bandas nos relacionamos, nos mesturamos, que facemos cousas e que se lle transmite á xente unha idea en común do que é a música daqui. Non, a xente, a pesar de que hai grupos de fora e as bandas de fora molan, eu creo que nesta época ven aos festis tamén a ver as bandas daqui e ve que estamos conectados, que hai unha idea aí, algo que quitar de dentro. Non ven a bailar solo, ven a escoitar o que dicimos. Pois bastante ben, a verdade, hai bastantes grupos. Polo que levamos tocado por aí, compartimos escenario con bastantes grupos. Moi ben, a verdade é que moi ben. Penso que evolucionou bastante. Débese vivir cantando en galego. Vivir diso é máis complicado. O gallá se puidera, pero débese vivir cantando en galego. Para nós non é unha opción, é algo que nos ven dando desde que nacimos e hai que cantar na lingua do país. Da igual que fagas funky, que rock, ska, esta que temos, tío, hai que aproveitala, nos dá identidade. Hostia, que pregunta máis complicada. Pois como en todo, hai cousas super guapas e hai outras cousas que son unha puta mierda. É así. Pero sobre todo cousas moi guapas. Mola moito o ver, sobre todo, que a día de hoxe se está facendo moito rap en galego. Eu creo que é algo fundamental, é algo super positivo. Non quita que haya tamén, por exemplo, rap en castelán que é a hostia tamén, que o fan de lujo. E despois é como en todo, a ver, podes ter xente que o faga de lujo, xente que non o faga tan de lujo, según o teu punto de vista. Despois igual, pa Malvares, pois un grupo mola moito, o de sempre, non? Realmente é unha pregunta que podes contestar a túa opinión e pouco máis, non hai máis. Bueno, especiais, pásamelo ben en todos. Logo, elexir un especial, pa min todos son especiais. Todos os pasamos ben e en todos disfrutamos do festival. E a organización e todo, moi ben con todos. Pois non sei, non quero discriminar a un por riba do outro tampouco, non sei. Na Candeloria pasámolo moi ben, por exemplo, Lugo. No, tamén nas festas do Apóstol con a derradeira Noite na Terra, que é un proxecto que montamos con Lar Legido e Malandrómeda, tamén foi moi divertido e foi así moi bonito tamén, que foi na Praza Quintana e, bueno, é un sitio así chulo para tocar e con estos fieras, pois máis, entón, esas dúas estuveron moi guai, non sei, pero, bueno, hai sitios. Despois en salas pequenas tamén a veces o pasas de puta madre. Estuvemos en Burela, no Xebra, e tamén o pasamos moi ben, a xente de caralluda, non sei. E non hai radio, non hai tele, vas a Euskadi e ves un canal de grupos de rock vascos, de bandas de tal, aquí non hai nada, o pouco que había, o foderon todo. E o que hai, os festivais dan espazo ás bandas aquí, dan sonoridade, a xente empeza a coñecer as bandas, vai a escoitalas, ve o que hai. Antes os grupos galegos, e eu creo que é un problema máis noso que das bandas de fora, eran o recheo dos cartaces dos festis. E eu creo que agora a xente se ven a ver as bandas, disfruta vendo daqui da Ría, a Nao, a Rusia, a Libiao de Marrao, as moitas bandas que hai por aí. E eso está ben, son festivais a maior parte pequenos, autofinanciados, hai outros que se teñen máis nome, e que escapan un pouco da tónica xeral de subvencionar cousas raras, non? Que a xente está moi guai ir a ver a Vetusta Morla, non temos nada en contra deles, pero nós queremos que se vexa a música daqui. Home, eu creo que os festivais, aparte de ser unha cousa lúdica para que a xente, o público, o pase ben e o pasemos todo, vayamos de festa, non? Para os grupos é moi interesante porque se lle dá unha visibilidade, non? É unha ventana para que un escenario donde facer un bo espectáculo, digamos, ou un show con certas como se dice? Bueno, con medios, digamos, non? Entón eso é interesante, esa visibilidade, tocar, non, está claro que non, bueno, que te vexan 50 personas nunha sala ou 100, non, ou 200, tamén é moi interesante, pero claro, nun festival que che dá, pois posibilidade de que de repente estar diante de 1000 persoas, 2000, ou que o mellor tamén en algúns casos, pois cando son festivales que tocan moitos grupos, non, pois o mellor te está vendo xente que vai a ver a outro grupo e de casualidade te ve a túa banda e o mellor se para o día seguinte te busca por aí na rede, non? Eso é interesante, non? É complicado, non? Xa que non tes moita salida por aí e tal, pero bueno, con esforzo e con traballo podes chegar a que te escoiten fora, pero bueno, é bastante difícil. Sabes, máis fácil sería se o fixes en castelán, no mismo estilo de música. Buf,
moito. É dicir, moito. O festival non ven sendo máis que a festa despois do traballo. É dicir, é algo moi guapo. Aparte na Galiza temos a sorte de que hai moito festival. Faltan máis festivais incluso, cando chove, cando fai mal tempo, molaba tamén ter festivais. Iso, o festival é algo de festa, é festa. Disfrutar o que estás traballando sempre. Eu teño moi bo recordo de ir Rebelión, de ir con, bueno, non están por aquí, andan por ali atrás, no castelo deste ano, que fomos cos de Escándalo e tal, foi unha experiencia moi chula. E hoxe, por exemplo, un día especial para nós, porque tamén pechamos o ciclo do anterior traballo, da sorpresa, que o comezamos no festival cando xogara a selección galega en Pontevedra, se comezara nese festival, e hoxe pechamos neste Festival da Liberdade, que é tocar moitas veces, decir, hostia, increíble, o Festival da Liberdade, que é esa festival que deixase de ser, tocamos nun garito todos os grupos comprometidos a, veña, vamos pa un festival, vamos a berrar ben alto e que se enteren que faltan moitos aquí neste festival. Home, pa pasalo ben, non? O sea, eu, non sei, aí creo que cada quen que fao que salga dos huevos, pero se che gusta vai, se non, non vayas. No sei. O sea, creo que esta vez está ben que a peña apoie os festivais, sobre todo os que son autofinanciados, non? E autoproducidos, o sea, non sei, que os que están organizados totalmente desde abaixo e sin apenas financiación, non, concurro asociativo, etcétera, como pode ser este. E creo que o mellor aínda que non che flipe demasiado que o mellor a todas as bandas, pois sí que está ben apoiar e tal pola causa, non? Pero bueno, en xeral, eu creo que a xente ten que ir a ver o que lle mola e se che mola ir del festival, vai, se non che mola e vas a estar con cara de cona, pois non vayas. Hostia, é o noso sustento. Sin festivais non facemos nada. Festivais e aquí en Galiza fan unha labor brutal pola cultura, é un traballo altruista total, os festivaleiros e festivaleiras fan unha labor tremenda, e sin eles non sacaríamos discos, sin eles non podríamos tocar, coñecer Galiza, para mí é a parte fundamental da música hoxe en día, os festivais. A ver, a xente pode ir ao festival por moitos motivos, para pasalo ben, para foder, para botar unhas risas, tío. Pero creo que a música é cultura e si non vas a un festival, si non vives, pero ou unha foliada, si non vives a cultura do sitio onde vives, estás morto, non? Da igual onde estés, non tes identidade de onde eres, non? Os festivales son unha marca de aquí. Veñen bandas, ves a escoitar ideas, a cantar temas, a emocionarte. A xente, unha das cousas máis bonitas que ten nao é que a xente se sinte identificada cos temas, ven a cantar, o CD o pon no coche, pero ven a ver a banda, a vernos as caras, nos miramos, falamos, e iso que mola, non? E o que fai que a xente se mova para ver os grupos, non? Que veñen os aquí, mañan están en outro lado, a maior parte das veces empezamos a ver caras coñecidas nos festivales, que nos ven a nos e que ven ao resto das bandas. A xente ve ir aos festivais porque, aparte de ser unha festa, pásalo ben, de salir un pouco dese rollo que te venden de discotequeo, bueno, que sale na televisión, e aparte cambiar un pouco o chip da música, de fartos de tantos 40 principales, pois nestes festivais podes escoitar outro tipo de música que os medios de comunicación non van a ensinar. E gracias a estes festivais, como de hoxe, pois os grupos que decimos as cousas directas e como son, pois temos a oportunidade que se escoite, que moita xente pois pense, hostia, pois teñen razón. O vou a decir, e moi clarísimamente, estamos encantados de tocar en todos os festis, en algún, se non vou a dar nomes, non nos querían, e agora nos queren, e iso nos gusta, pero en parte, porque cando creemos que o traballo da banda e de outras bandas é de anos, e houve outras épocas nas que se prefería sempre outras historias, e agora que nao está un pouco de moda, non para nós, sino para tal, acuden a nós. Nos vamos a ir a todos e nos encanta, pero fai un mes e pico, estuvemos tocando na Gudiña, un festival nunha zona especialmente un pouco afastada do que é o centro das vilas, que montaron 30 tipos que puxeron 120 pavos para que todas as bandas que houbera ali cobraran. Chegamos ali, churrasco para todos, bon trato, familiaridade,
e antes de tocar se montaron na furgo con nós e dixeron, pues queremos pagar agora e tal. Non é o feito da pasta, pero ver realmente que un festi pequeno se preocupa polo que lle pasa as bandas, porque vas a tocar, porque levas unha furgo, porque fas un disco, e ver como nos trataron, eu yo dixen a eles, volvería de balde aí, e eu temos moi claro. E tamén o queremos dicir, porque hai festivales con moito máis nome que non funcionan así, que fan cousas moi boas e máis grandes, pero nos gustaría que tiveran a mentalidade de ser rapaces, non? E o digo abertamente, a Gudiña, tío, nos encantou. Bueno, por agora temos algúns boliños en así enfilados e tal que temos que facer. E despois o que teño planeado é encerrarme outra vez no estudio e gravar uns temiñas novos, que temos así composicións novas e tal. Gravar con Santino, que é o guitarrista que ven comigo e con Mo unha producción e máis algúns músicos máis, facer uns temas novos, sacar un EP de 4 temas, unha cousa así, a ver si para o ano que ven aí primavera ou eso que me gustaría, que non é bo decir estas cousas porque despois os planos non se cumplen e pasa o que pasa, pero bueno, eso é a intención e tal, e volver a entrar así en estudio e gravar cousas novas, e ir sacando pouco a pouco, porque os discos levan demasiado tempo facelos. Ao final os temas caducan, che, aí, sabes? Si botas moito tempo facendo un disco e non o sacas inmediatamente, o sea, pois a veces as cancións caducan porque ti cambias e a canción fixaxe la fai 4 anos e ti xa o mellor cambiaches de un pouco de sentimento, non? E a música pues, son sentimentos, ao fin e ao cabo, é importante esa inmediatez. Pero eso é a idea, ir sacando cousas novas pouco a pouco, tal. Sobrevivir como se poida. Bueno, ahora vamos a hacer una pequeña paradiña porque aquí va a ser Payo o cantante. Voltaremos y con más ganas. Sí, voltaremos, sí. Pero bueno, que ven, supongo, no creo que fagamos nada, o sea, esto será el último bolo y no creo que fagamos nada hasta, bueno, que ven, y ensayar, aproveitar, ensayar los temas que os temos un poco verdes algunos. Bueno, alertamos un futuro, queremos hacer un futuro unha gran persona que se chama Christopher de Rebelión de Inframundo e queremos intentar e conseguir facer algo xuntos con eles. Pero eso non se pode dicir, joder. Hai que dicilo, pa facer ya... O mellor é mentira, eso non... Sobrevivir como se poda in the jungle, neno. E sobre todo centrarnos máximamente no traballo novo. É dicir, estamos metidos no estudio, está Rapu producindo, Fran producindo, está o señor Lora coa imaxen a tope, Movements producindo tamén, e o Malvares, nada, a tope no estudio. Estamos metidos no estudio, desgarrando o corazón, como quen di, vamos a intentar non quedar con nada na boca, sabes, soltalo todo. Novo traballo, Lume Rebelión. Esperamos que este ano estese rematado e empezar a bombardear ouvidos. É o que hai que facer. Bueno, andamos aí metidos no apocalipse, non? A xente nos pregunta, ou vamos explicando, o apocalipse now, que como a peli, como dio Jasper, é a última etapa da banda. Despois de todo vivido atrás, da sorte que tivemos de chegar ata este momento, como estábamos, podendo tocar, podendo contactar ca xente, a idea da banda é que prevaleza a calidade ou as gañas de tocar, e non estender isto simplemente pola repercusión, polo vicio de seguir tocando, do postureo. E o que queremos facer é o que nos quede, facelo ben. Hai unha parte musical que queremos desenrolar, que queremos facela moi ben, o máis importante, e tamén queremos disfrutar do que pase de aquí a que a banda se desfaga. A idea da banda sempre foi perdurar cas ideas, que as cancións queden na xente, e sempre decimos o mesmo, non? Que se irán os personaxes e que quede a música. Non sei como se verá desde fora, para non ser unha parte emocionante, e estamos vivindo, non nos vamos mañá, non é un tema de desazón, estamos mellor que nunca na banda, felices, por eso queremos que sea bon, non? Cando comes un cachiño de algo, un cachiño de pan ou algo que dís, vou a tomar este, non quero unha barra así grande, quero que sea curto, pero que sea intenso, queda moito por facer
e en eso andamos. Evidentemente, hai moitas cousas pensadas para esta etapa, pero non as vamos a contar agora, claro, hai que guardar algo para despois. Pero bueno, que a xente sepa que vai haber cousas novas ahora, claro, este nos azurramos os temas, os vampiros, heróis, ahora hai que dar paso ás cancións novas, e aí andamos en eso. As horas do...